de mudar, de marchar, e readaptamos, non? As nosas vidas para que vaian cadrando cas das persoas que queremos que aí estean. Dios mío, que fácil é visto así. E non nos está salindo ben, non nos estamos facendo ben aí fora. Todo falla. E faise moi cansado. Non é certo. Aforras moita enerxía. Respetando a liberdade allea, aforras enerxía. Non estás poñendo esforzo en forzar cousas, en facer mal para poñer alguén no seu lugar, en complicarte. Dá tanto sosego, é dicir, podes sufrir, pode ser doloroso, porque os demais non están funcionando así, non? Pero no final diste, que ben estou, non? Non, que ben estou aquí. É como a que, mira, todo se recolocou só, todo o mundo se significou só, eu non tiven que facer nada máis que manterme aquí, ca miña dignidade, e xa está. Jová, por que vou eu andar poñendo a xente no seu lugar se se poden poñer sós? Cada un que se ocupe de si.